Chámome Antonio Monroy Álvarez. Nací en el 13 de marzo de 1933. Cuando mataron a meu pai, yo tenía 3 años. Meu pai era delegado del Sindicato de los Mariñeiros. 2 meses antes del golpe de Estado, hubo una folga de mariñeiros en Bouzas, en Vigo. Meu pai participó en las conversaciones entre trabajadores e empresarios. Consiguieron unas mejoras muy buenas para los mariñeiros, aumentos de salarios, mejores condiciones de vida. Bueno, fue un éxito que era folga. Bueno, después meu pai fue cuando llevaron para María Verdiales y de allí para el cementerio. Y así fue. Yo, con 3 años que tenía, no me recuerdo mucho cuando era pequeño, pero después fui creciendo y fui oyendo las conversas que había en mi casa. Fui decatando de todo como acontecera. Mis hermanas contaban que una noche llegó la Guardia Civil a nuestra casa y con unos golpes muy fuertes en la puerta gritaban Adolfo Monroy, por nombre de mi pai. O mi hermano más bello fue a abrir la puerta y 4 guardias civiles entraron violentamente en la casa hasta la cocina. Cogieron a mi pai, esposaronlo y llevaronlo preso por cuartel de Guardia Civil de Bouzas. Allí estuvo preso una semana. Después llevaronlo por frontón vigués que había en la calle María Verdiales de Vigo, hoy en día ya no existe. Y allí estuvo otra semana, más o menos. Contaba mi hermano que llevaba yo almuerzo en un tanque de aquellos grandes con sopas de pan. Y un día me llevó a mí con ella. Y cuando llegó a la puerta, o guardia que había en la puerta, dijo, oye, tu padre ya no está aquí. Ella, la pobreña, empezó a llorar. Y cuenta que yo agarré más pernas de ella mirando para ella, así para arriba, como preguntando, ¿qué pasa? ¿Por qué choras? Y la pobreña, pues ya no, fuimos para casa. Y al llegar a casa se le contó todo a mi nai. Mi hermano más bello empezó a buscar a ver dónde estaba mi pai. Decíanle, preguntabanle dónde había aparecido muertos e eso. Y alguien le decía, pues en tal sitio aparecieron muertos y tal. Allá iba mi hermano a mirar, allí no era. Hasta que una vez le dijeron, allí en Mos apareció también muchos muertos. Ahora fue él a mirar y allí estaba mi pai. En el cementerio de Mos, en la carretera que va de Porriño a Redondela, en el cementerio que había allí. Y cuenta mi hermano no, cuenta una mujer que también estaba reconociendo a su marido, que mi hermano cuando reconoció a su pai no pudo, no aguantó aquel impacto tan, miró, cayó para atrás balbuceando, no, este no es, este no es. El pobre niño ya no sabía lo que decía. Y después de ahí ya vio todo el resto, mi naya pobre, cheia de dor, estuvo loca 3 o 4 meses. Después, de una manera natural, fue se reponiendo poco a poco, volvió a normalidad. Bueno, una viuda con 9 hijos, a mayoría de ellos pequeños, para quitar a aquella familia para adelante, a pobres, ya. Vos imaginades cómo pudo ser la vida de aquella mujer. Yo acuérdome de mi nai, siempre vestida de luto por el resto de la vida, siempre triste, llorando, lloraba en la cama a altas horas de madrugada, cuando pensaba que todos dormían. Yo dormía con ella y oía, lloraba en silencio, cada vez que se acordaba de aquel ser querido que ya arrebataron los mejores años de su vida. Mi nai, a pobre,
puñía a cabeza debaixo dunha pedra para salvar o home. Foi a xunto cura do Alcabre a pedirlle un certificado de boa conduta e ele dixolle que non lo conocía de nada, sabendo que as miñas irmáns iban todas a catequeses. Facía pouco que había bautizado a miña irmán a Meinova, conocíanos de sobra, pero negou o certificado. Foi tamén a xunta unha maestra que lle chamaban Doña Carmen, que era falangista, jefa de falange, e tiña unha escuela. Foi tamén a pedirlle unha recomendación ou unha carta de recomendación, e aquela maestra dixolle: recomiéndeselo a Santa Rita. O sea, como un desprecio, como non querendo saber nada. Miña naia pobriña metía a cabeza debaixo dunha pedra para salvar o home, pero nadie non podía facer nada. E tuvo que resignarse hasta que non pudo facer nada. Miña naia a misa non iba porque a pobre non tiña moito tempo. Con 9 fillos xa me dirás o tempo que tiña ela para arreglar a casa e buscar a vida, e máis que nada, pois, buscar a vida e o sustento para os fillos. Que non iba a misa eran miñas tías e máis miña abuela. Eran unhas beatas. Miña abuela, pobriña, morreu rezando o rosario nunha silla sin respaldo e sin nada, todo o día. Xa non andaba, porque tiña 82 anos. A pobriña estaba todo o día sentada. Estaba co rosario na man. Eu, cando iba a visitarla, porque vivíamos ali cerca, íbamos a xunto dela, estaba a pobriña ali vestida de luto e rezando. A mí me rezaba. Antoniño, como me chamaba Antonio, me decía: Antoniño Piquiniño, elevame por bo camiño, a la fun, a la chejei, tres marías encontrei. Unha oración desas da iglesia, ¿no? E que ella llevaba a pobriña, pero co rosario sempre na man, sempre rezando. E desde que mataron a meu pai nunca máis volveu. E miña tía segunda, tamén, unha chamábase Matilde e outra segunda. A tía Matilde seguiu indo a misa, pobriña, pero a tía segunda tampouco, nunca máis volveu. As criadas daquel ambiente de curas e do clero que estaban cómplices cos crímenes que cometeron o franquismo. Eu do meu pai acórdome moi pouquiño. El me levaba na miña abuela tiña unha finca grande e tiña viñas ali. Meu pai, cando estaba en terra, me levaba a dormir a siesta con él. Unha manta, levaba un cojín, debaixo dunha viña, a sombra, no bran, claro, era. Me levaba con él no colo, dese detalle me acordo. Me levaba con él a dormir a siesta debaixo dunha viña. Tamén me acordo, cando estaba preso no cuartel da Guardia Civil, miña nai levaba ya comida. E un día me levou con ela. E acordome que meu pai, o pobriño, xa non tiña ganas de comer. E daba a min de comer. Como era pequeniño, me daba a min. Ele non tiña ganas de comer. O ambiente que tiña, seguramente estaría pensando xa no que lle esperaba. Non? Bueno, o ambiente que había por ali, por o barrio, eu, como era pequeniño, non me acordo daquel ambiente. Eu sei que despois de que mataron a meu pai, había moito medo nos veciños. Moitas veciñas apenas lle falaban a miña nai. Pasaban, se podían pasar sin falar, pasaban sin falar, con medo a que as relacionaban con Pendes. Entonces había un ambiente de moito medo, moito medo. E miña nai, pois, a pobriña aguantaba todo. Pero despois de que empezou a ver un pouco máis o ambiente, máis moitos falangistas xa empezaban a ter medo. Algúns escaparon pa Coruña, algúns falangistas dali do barrio marcharon, cambiaron de domicilio, porque miraban que a cousa iba indo, que a democracia era imparable, ¿no? Tarde ou temprano iba a chegar a democracia, Franco iba a morrer. Entón, eles, conforme se iban acercando, iban pasando os anos, dábanse cuenta do que habían feito, e moitos marchaban de vivir dali, marcharon. Un morreu na Coruña porque despois uns fillos viñeron a buscar un terreno que tiña él, xa él morrera, xa eu viñera do Brasil, que eu estuvera no exilio, eu tamén na emigración, eu despois emigrei, e cando eu vin, acórdame que eses fillos dese ese falangista,
vinieron da Coruña alí a Alcabre a enterarse dun terreno que tiña o pai alí, tal vez os anos que pasaron xa. Eses fillos xa naceron na Coruña. Quero xe dicir con isto que moitos falangistas marcharon, escaparon, cambiaron de domicilio porque xa tiña, empezaron a ter medo, non sabes? Mataron o pai de Telmo, e máis a dous, a un tío, mataron o pai, máis a un irmán do pai. Mataron a outro veciño tamén, no, mataron a seis de Alcabre. Mataron ao pai de Telmo, ao tío, a outro, seis veciños de Alcabre. 20 huérfanos quedamos en Alcabre, 20 huérfanos. E depois, bueno, por os alrededores de Vigo mataron a moita xente. Xa xe digo, desde que empezaron a matar, que foi a raíz do golpe de Estado, do 18 de xulio, hasta fin de ano, daquel ano, 36, 3.000 personas foron asesinadas, ir a buscarlas a casa e asesinadas. Así. Iban a buscarlos a 10 horas da noite, os falangistas iban nun camión, cargaban os que iban a matar, levábanos a diferentes sitios e matábanos. Ali nas playas de Alcabre aparecían xente tamén moi mortos, sabía, donde fixemos un monolito, ali fixémoslo por iso, porque ali naquela playa aparecían mortos varias veces, apareceron mortos ali. E os que eran, por exemplo, os que eran de lonxe, de Peinador ou de por aí, viñan matálos aquí. Os daqui matábanos en outro lado. Entonces, para despistar, ¿no sabes? Non sei se era para que a familia sufrira máis buscándolos ou algo, que sei. Só que os de un lado, os que vivían aquí matábanos lonxe, os que vivían lonxe matábanos aquí en Alcabre. A playa de Alcabre antes había casetas, que era unha concesión que facía o goberno. Os falangistas, se si eras de izquierda xa non che daban unha concesión. Se si eras falangista dabanche todo. Entonces na playa de Alcabre había casetas para mudarse de roupa e todas as cousas, ¿no? E poñía un bar e todo iso. Eran falangistas. Era ese tal, o tal que marchou para a Coruña a vivir despois, que tomou medo, pero quedaron unhas irmáns del. Entonces esas quedaban, seguiron coa cousa da playa. E pa ir pa playa, pasaban por diante da miña casa. E miña nai non tiña medo de nada, xa falaba, porque xa que medo iba a ter, depois de que mataron o home. Entonces conocíanse moi ben. E unha vez iba unha desas irmáns falando da carestía de vida, que estaba todo moi caro, non sei que, non sei cuántos. E miña nai desde a porta que dixía, dicía y ela, viva Franco, arriba España. Como era falangista, dicía. E viva, dicía y ela, viva puta que os pariu. A falangista. ¿No? Despois, ¿no? Despois do que habían feito, despois decían así, ¿no? Pero miña nai botaba yo na cara, ¿no? Viva Franco, arriba España. Pois eso eran os veciños, eses falangistas seguían con aquela concepción da playa, bueno, os falangistas eran os alcaldes de barrio, os que daban os certificados de boa conduta e todo iso, eran aqueles guardia cívicos que lle chamaban. Eran falangistas, pero chamabanlle guardia cívicos, non sei por qué, sería porque eran bellos, xa eran os que estaban así, alcaldes de barrio, e os pelotas dos curas eran así, todo, toda esa camarilla de dereitas. Eu iba a casa de meus amiguinhos, que eran familias, entraba dentro da casa, coas nais deles, os pais, e sempre me arrimaron, nunca notei desprecio de ningún tipo. Pero miñas irmáns, tamén coas amigas, que sí, que levábanse ben, pero había unhas que eran fillas de falangistas, eran familia desas que tiñan na playa de Alcabre as concesións das casetas, esas tamén eran nenas, e cando iban de excursión co cura, dicían e elas o cura, don Manuel, las hijas de los rojos non te vían de venir con nosotros. Eran nenas tamén, pero xa levaban aquilo que oían na casa, oían, dicían o cura, porque levaban as rojos eran miñas irmáns, eran as que iban, non eran outras. E miñas irmáns vestidiñas de luto, seguían indo a catequeses igual como sempre. Sempre. Miña nai nunca nos proibiu de ir a misa ni nada. O contrario, eu axudei a misa incluso. E Telmo tamén. Telmo axudou a misa desde 9 anos hasta que foi a traballar, hasta 14 anos. Foi un monaguillo de Alcabre sempre.
E así, e nós non tiñemos maldad. Miña nai nunca nos prohibiu de ir a misa, sempre. E os curas nos comían o coco, claro. E nós, coquela, aquela inocencia que tiñábamos, asimilábamos todo o que nos decían, sabes? E así fomos, hasta que fomos a traballar, nos fomos dando cuenta da mentira, do fraude que nos fixeran, que nos comeron o coco cando éramos pequenos. Pero naquel ambiente, nos nenos éramos apreciados. Despois, no caso de miña nai, por exemplo, que che dicía antes que moitas veciñas non lle falaban de moi boa grado, ou se podían pasar sen falar, pois tiña medo, había moito medo. Pero despois de que empezou a vir un pouquiño máis aberto, non a democracia, ainda había Franco, pero bueno, xa a cousa xa estaba, era cando empezaban xa os falangistas a escapar, a ir para outro lado a vivir, non querían vivir ali. Entón, aquelas veciñas que antes lle viraban a cara, xa empezaban a falar con ela, hola Pepa, tal, moi amada, hasta iban a casa a visitala. Sí, era como era o ambiente de medo que se vivía. Era un ambiente terrible. E despois foi se suavizando xa, foi se normalizando máis a cousa, pero o ambiente era de moito medo. A miña nai morreu con 72 anos. Morreu de cáncer ao estómago. Sin saber o que era a xustiza. Deixando atrás 9 fillos, xa, bueno, xa éramos casados, a maioría deles. Pero a pobriña morreu sempre suspirando, sempre triste, vestida de luto todo o resto da vida, coa aquel velo que levaba na cabeza. E bueno, así foi a súa vida. Meu pai matarono, pero ela enterraron a viva. Ela sufriu máis porque meu pai morreu e acabou todo. Pero ela era unha morta en vida, porque non sufría criar 9 fillos con tanta necesidade, pasando fame, con tanta injustiza, tristeza. Bueno, foi un martirio para ela. A miña nai foi unha mártir. A pobriña foi unha mártir, como tantas que hubo en Galicia, moitas mártires. O rabioso era o nome que tiña un delincuente, que había un ladrón que roubaba cousas polas casas e iso. Entón, despois, un sargento da Guardia Civil prendérono. Entón, levou un arrastro no cabalo, unha corda atada ao cabalo dela, o rabioso arrastro hasta Vigo, de Bouzas a Vigo. Entón, puxeronlle o nome de rabioso o fulano, o Guardia Civil que levara aquel home arrastro no cabalo. Ese era o rabioso. Despois parece ser que unha filla del do rabioso, a xente, non sei, alguén lle botaba en cara, lle dicía quen era o pai, ela choraba, dicía que yo non tengo culpa, yo non tengo culpa de lo que hizo mi padre e tal, e diz que choraba. Que sigo en conta, non? Bueno, son anécdotas que pasaban. Eu recordo que na Guardia Civil de Bouzas había un Guardia Civil alto, e debía ser daqueles Guardias Civiles que eran forzados a cumplir coas obligaciones, sabe? Era o pan, era o que ganaba. Aquel home tiña sempre cara triste, daba pena. E cando iban 3 Guardias Civiles, paseaban por ali, aquel sempre con unha cara triste. Eu meteu na cabeza que aquel home tiña pena do que estaban facendo, pero non tiña máis remedio que obedecer. Senón, igual lle pasaba algo a él tamén, sabes? Pero él, eu, meteu-se na cabeza a min, co rapaz que era, eu tiña pena, dábame pena aquel home, de mirar a cara de pena que tiña él. Os outros non, tiñan caras de malos, pero non, pero aquel home, aquel Guardia Civil, tiña cara de bobo, non era de gallego, era de fora de Galicia. Os irmáns maiores, o máis bello, que tiña 21 anos, recién cumplida a mili, o pobre, chamaba Enrique, foi o que sufriu todo. Foi un pai para min. Para min, claro, foi un pai, porque eu era pequeniño, ele me poñía as cuentas, me poñía as leccións na escuela, me tomaba as leccións, cando viña de traballar, me tomaba a lección da escuela e todo. Ele, cando marchaba os domingos, mudados ou de paseo,
me daba un pataco daqueles, había antes, ¿sabes? Era unha perra chica. Eu decía, Enrique, dame unha perra, porque eu falaba má. Él me daba, estaba unhas calderillas, me daba, era moi bo. Despois casouse, marchou para Brasil, ele emigrou para Brasil tamén. E despois de que estuvo no Brasil, despois me levou a min para lá. Cando eu tiña 20 anos, eu tamén fun para Brasil. E ali estuve, en Brasil, casei moi por poder coa miña muller que teño hoxe, que era o meu primeiro amor. Casábamos, alá estuvemos en Brasil, ali tuvemos a primeira filla, a máis bella. E despois fomos para Suráfrica. En Suráfrica tuvemos dous fillos máis, hasta que veñemos para aquí. En San Paulo había tres centros galegos. Un era, chamábase Casa de Galicia, outro Centro Galego e outro Casa Hispanoamericano, pero tamén era dirigida por gallegos. Pero ningún se falaba de política, ali solo era para ir a bailar e pasar o rato. Donde se falaba de política era na Centro Democrático Español, que era a directiva era cataláns. Eran cataláns, pero ali estábamos todos os que éramos de esquerda, ¿no? Eu mataran a meu pai, eu xo fun para ali. Fíxeme socio, bueno, hasta que me marchei do Brasil. Ali íbamos a pasar o fin de ano, íbamos así ao baile alguna vez, a mirar, íbamos a alguna obra de teatro que facían e todo iso. Era o único centro que había de política, non? Que detrás estaba o Partido Comunista e facía as súas reunións ali no Centro Democrático. Bueno, e ali se facíanse obras de teatro de García Lorca, de outros así, de izquierdas, líanse poemas e cousas así, había unha actividade política máis ou menos moi de izquierdas, ¿no? E moi relacionada cos exiliados españoles. Nas outras casas de Galicia, no, ali non se falaba nada, ¿no? Había incluso galegos que eran de dereitas, e outros non importaba nada, había galegos que marcharon porque aquí pasaban fame, buscaron outro por venir, iban ali solo, pero non marcharon nin por política, nin por nada. Nen importaba nada políticas. Eu sempre tiña iso na cabeza. Eu sempre busqué política, e fun dos sindicatos tamén, en Brasil, pertenecían aos sindicatos metalúrgicos, donde Lula da Silva, antes de Lula da Silva era secretario general dos metalúrgicos de San Paulo, pero antes de Lula da Silva, había outro, que xa non me acordo como se chaman, que eu tiña estado con él porque facíamos reunións así, eu conocino, cando foi do golpe de estado que hubo en Brasil, él fuxiu para Argentina, porque senón o cachizaban. E despois foi cando viu a ditadura e estuvo moito tempo sin actividades e iso. Despois entón volviu a democracia e foi cando viu Lula de secretario, estaba ali, e foi cando evolucionou para a política e tal e tal. Pero quero xe dicir que eu estaba ali sempre ao lado dos sindicatos, e sempre de izquierdas, e sempre na miña vida, ¿no? Me correspondía, ¿no? No que a miña conciencia me exixía. Que eu recordei cando estaba no Brasil. Ainda estaba solteiro, ainda non me casara, ainda a miña muller non estaba no Brasil, estaba eu solo, vivía nunha pensión. E un día pensando na terriña, na familia e tal, pensei nese detalle. Un día, un amigo meu, que era veciño, chamábanse Emilio, era o que levaba a pescar o asesino de meu pai e de tantos outros. Gustáballe ir a pescar, tiña unha gamela, e levaba o rapaciño ese que tiña 14 ou 15 anos, pa que lle bogara, non? El iba solo pa pescar, non quería nin bogar. E un día o rapaciño ese dixome, Toniño, queres vir comigo? Pois vamos, vamos. Alá marchamos, e o rapaz cun remo, eu co outro remo, estuvemos esperando a que viñera nunha rampla que había, despois alá ve encorpachón dun home, cabeza rapada, un cinturón da falange, unha fibilla grande coa o yugo e as flechas aquí. Andaba e traía unhas polainas así, subidas aquí. Entrou unha gamela de pé, non se sentaba, iba de pé. A gamela baneábase polo peso que tiña, non sabe. Ale, vamos, entón empezamos a bojar.
E cando íbamos un pouco para dentro xa, non sei se eu parecía a meu pai cando o pareceu yo, como, ademais vivíamos ali cerca, o barrio de Robade, había casas así de xente pobre e tal, e ali vivíamos tamén nós. Entonces, casi nos conocíamos, ¿eh? Rapaz, como te chamas? E dixen eu, Antonio Monroy. Entonces, el xa se diu cuenta, ¿no?, que eu era dos Monroys. Entón, un pouco máis pa diante, eu iba pensando, e dixen eu logo, rapaz, dá volta pa terra. E demos volta pa terra. El desembarcou, e marchou, coa cana ao lombo. Nós nunca tuvemos explicación pa iso, ¿no? Marchou sin pescar. E un día no Brasil, eu dime conta do detalle. Dixen, mira ti por que marchou aquel día sin pescar. Mirou, non tuvo coraxe, remordeu a conciencia de estar pescando ao lado dun neniño que lle había matado o pai el. Ese era, esa foi a conclusión miña, e non hai outra. Marchou sin pescar, porque ali estaba o fillo dun home que el mandara asesinar. En Suráfrica eu tiña un amigo meu, moi amigo, ele me animaba moito ir para Suráfrica, que había, bueno, era cando no tempo do apartheid. Ali os blancos vivían moi ben, e os negros era o apartheid, vivían aparte, xa non tiñan dereitos. Entonces ele animou moito que fonos por ali, que ali se estaba moi ben e tal, non? E como Brasil se estaba mal xa naquel tempo, a mí nunca me faltou nada, porque eu tiña un bo sueldo e tal, e para vivir ali, daba, no? vivíamos ben. Pero nós tamén éramos novos, ainda con 30 anos, e eu me xa miña muller e dixemos, bueno, e se fóramos para Suráfrica? Pues, animámonos e fomos, marchámonos para Suráfrica. E ali estuvemos 20 anos en Suráfrica. Ali estuvemos vivindo en Pretoria 20 anos. Ali naceron meus dous últimos fillos, naceron ali. Hasta que nos viñemos, despois xa cando morreu Franco, dixemos nos, bueno, pois agora é hora de marcharse, hai democracia ali, si por lo menos parece que hora que vai vir a democracia e tal, marchamos para ali, para xunta a familia, ali en nosa terriña, e viñemos, decidimos a virnos para aquí. Xa as nenas eran grandes, xa dicíamos nos, vamos fora non vamos nunca, porque senón empezaban xa as nenas a coller mozo e tal, e xa non viñas máis, como lle pasou a algúns, algúns quedaron ali para sempre, porque lle pasou iso. Entón, nos viñémonos, empezamos unha nova vida aquí. E así, estamos moi contentos. Despois, sempre coa política aquí, vivindo a política, sempre leva dentro un, porque o que se pasou tal como estamos ahora aquí, nós, isto é política. O que estamos facendo aquí é política. Estamos falando da memoria histórica, estamos falando de historia, do que pasou, dos crímenes que se cometeron, das injusticias que se cometeron. O que fixeron aqueles políticos que viviron a transición democrática que dicían eles era exportable, que nadie a quixo, porque non se fixo justicia a un crimen contra a humanidade, un crimen que solo se, aquí en Europa, solo España, que donde se cometeu un crimen e non se fixo justicia. Os políticos daquel momento non estuveron á altura das circunstancias. Os que dicen iso son xente que non lle mataron a ninguén e non lle importa nada, ao contrario, son franquistas. No fondo, son adeptos a Franco, añoran o franquismo, porque vivían como Dios co franquismo, vivían eles, pero os demais non. Eu, cando cheguei aquí, pois estaba desorientado completamente. Eu puxen un taller mecánico, estaba liado, empezaba unha nova vida, e toda a miña inteligencia, o meu traballo, era para empezar outra vez de novo, non? Pero, non obstante, gracias a Telmo foi o que éramos amigos xa da infancia, e él foi o que me empezou a outra vez a recordar e a dicirme cousas, e me animou a participar nesta loita de la memoria histórica, de pedir justicia, exigir justicia para nosos pais e para todos os que foron asesinados. E aí estamos ainda hoxe, dentro das nosas posibilidades, facendo o que podamos.
Eu despois empezamos a participar xunto con Telmo, empezamos a nos chamaban de algúns institutos e colexios para dar algunhas charlas para os nenos pequenos, para que superan que foi o que aconteceu, e para que nunca máis volver a acontecer, para que iso quedara na historia. E fomos por varios centros de enseñanza e iso a dar charlas sobre o noso pasado e a xunto da memoria histórica para os nenos que superan o que aconteceu, para que quedara gravado, para que nunca máis volva a acontecer aquí. Eu digo que hai que mirar para atrás para que non se volva a repetir aquela tragedia tan grande, que foi un crimen que morreron moita xente, mataron a moita xente, non só en Galicia, en toda España, en Andalucía, en Extremadura, en Navarra, en León, por aí hubo crímenes con máis de 200.000 personas. Hasta ainda hoxe hai cunetas cheas de asesinados. Están aí ainda. Meus fillos son conscientes de todo, claro que lle falei. Eu, meus fillos, sempre lle falei. Hubo xente, naquel tempo, que non lle falaba nada aos fillos. Tiñan tanto medo que non lle escondían lle aos fillos a verdade. Hubo xente que lle mataron os pais e non sabía nada. Que tal que non, xente ignorante que non analiza, non pensa e non sabe, non ten vergoña, non ten, a pobre non ten máis coñecemento. Pero hubo moita xente indiferente. Hubo xente indiferente. Eu, por exemplo, participei un día nunhas conferencias que viñera non sei quen, ataron as conferencias aquí a Vigo. E despois a xente preguntaba, non? A xente preguntaba lle cousas. Un que estaba no público preguntáballe que a él lle mataron o pai e que tiña que facer para recobrar así para a memoria, pedir xustiza e tal, non? Entón, o outro contestaba, pero eu mirei quen era o fulano, non sabes? Quedoume gravado, e dixen, bueno, ao acabar voulle preguntarme se quer ser da memoria histórica. Claro, se mataron o pai, o máis natural é que se adere, non? Que diga, bueno, pois vou a... Despois, cando acabou todo, acabou a conferencia e tal, fun a xunto del, mira, estuveche moi ben coa pregunta e tal, mira, son da memoria histórica, que quere ser... Non, eu non quero saber, non, deso non quero saber. Por iso podes mirar ti a xente como é, como pensa. Hai moita xente que é indiferente. Os meus fillos son todos conscientes, non están metidos na loita, porque hasta ahora teñen o pai que está aquí, pero algún día o mellor igual tamén participan. Tamén están liados coa súa vida, non? Teñen a súa vida, e traballan e tal, non? Pero son conscientes perfectamente do que é e do que pasou. Meu irmán o máis vello, despois tamén viu para aquí. Estuvo en Brasil, pero despois regresou aquí. Estuvo aquí e ainda tiña edad de traballar, que viu con 40 e tantos anos, e foi a traballar outra vez onde traballaba antes. Pero despois tiña uns amigos e polas tardes iban a xogar ali as cartas, ali a un bar que había. E ese bar tamén iba o sarxento da Guardia Civil xa xubilado, xa un velliño, iba ali tamén a xogar coa... E meu irmán contábame a min que estando ele ali xogando e mirando ali o que foi a buscar a meu pai e foi a buscar a tantos outros, sabendo que se iban a matar, outro asesino, non? Estaba ali xogando e meu irmán non atendía, dixían os compañeros, a ver, xoga, pero ele non, pero que faz? Estaba mirando ali e revolvía o corpo, dicía, contou ele, e que non podo, está ali o que foi a buscar a meu pai. Son pasaxes da vida que miraba aquel, e ele era o que levou todo o peso da tragedia, porque tiña 21 anos, era o máis vello, era ele cando levaban a meu pai para o coche fantasma, ele iba detrás, pedindo a Guardia Civil, pero
Porque lo levan, porque lo levan, se han infeccionado y tal, dunque, toda aquella secuencia de aquellos recuerdos, todo, ¿no? Entonces él recordaba, claro, aquello revolvía las tripas. Y otro pasaje también triste. Puse una esquela cuando cumplía a mi pai 70 años de que asesinara a mi pai. Puse una esquela, como decía, hace 70 años. Adolfo Monroy Figueroa, asesinado por un armador muy conocido de Bouzas, ¿no? Un armador franquista muy conocido de Bouzas. Dejó viuda y 9 hijos. Reclamamos verdad y justicia. Y la represión franquista en Galicia en los libros de texto. Tus hijos, tus nietos y bisnietos se enorgullecen de ti. Fixemos una pedra que o alcalde prohibiu una. Cuando ya teníamos todo preparado para colocarla, no permitió que pusiéramos en el cementerio de Pereiro. Nos decía que pusiéramos allá en una esquina donde nadie miraba. Nos allí no quisimos, nos queríamos poner en el portal principal. Que allí hay 700 asesinados por lo franquismo, allí enterrados en Pereiró. Ainda hay una fosa común allí, con. Era Clebotana, más los 5 socialistas, 5 concejales socialistas están enterrados allí, en una fosa común allí en el cementerio de Pereiró. E ainda está allí a fosa común. Yo falo, o que me sale, una vez, cuando fue que inauguramos aquel monolito que hay en el cementerio de Mos, que tengo allí una fotografía. Falei, me vinieron a dar un orabó a todos, ay, que va, me decía una mujer, ay, que ben falas, dice yo que tengo dentro tantos años queriendo hablar en un poder, y ahora sáleme todo. Yo no soy un gran orador. Pero cuando tienes algo dentro y quieres botarlo fuera, pues sales y vais saliendo todos. Hay monolitos, muchos monolitos. Pues se esconde, hay 10 o 12. Hay uno Castro, uno Monte de Guía, una carretera de que vaya a Purriño, una vuelta donde mataron a 5 concejales socialistas. Hay otra en Monte de Castro. Hay otra en la playa de Alcabre, hay otra en el Monte do Castro, hay alguna más, no me acuerdo bien ahora, bien, otra en el Puerto de Vigo también hay una. Todos feitos por la memoria histórica, cuando se fundó entre yo, Mestelmo y algunos más, algún chamorreo, que murieron algunos, como Ramón, que era un nuevo compañero, que también le mataron a pai, y también estaba a pai en Mos, junto con mi pai también tirado allí. Bueno, estaba. Esos se murieron los pobres. Solo quedamos yo y Telmo. Y algún queda, algún de. Que son de memoria histórica también, pero son también de República Viguesa. Son más hombres más nuevos que nosotros y tal, pero que nos ayudaron mucho también. Esta es una carta que le mandé yo a Colina Porro cuando ella insultó a memoria histórica diciendo que éramos una. Abstracto, un abstracto, una asociación abstracta, que no éramos nada, casi, una abstracta. Entonces yo escribí una carta, así en forma de prosa, que decía allí, mi padre era un marinero de este litoral vigués, un padre amante primero, republicano después. En el año 36, con su familia de 10, su principal objetivo era buscar qué comer, para lo cual faenaba en mares harto violentos, donde su vida arriesgaba para ganarse el sustento, hasta aquella madrugada que infames pistoleros, con mentiras y patrañas, en nuestra casa irrumpieron. En Vigo no hubo guerra,
sino odio al idealismo, y aquella canalla fiera era puro terrorismo. 9 huérfanos crearon en aquella madrugada los terroristas de Estado. Mi madre desesperada. 40 años siguieron. Nadie ofreció explicación. Los mandatarios hicieron imponer la humillación de hacernos sentir culpables de tan cruel aberración. Odio y venganzas durables, prolongada represión. Éramos hijos de rojos. Sufrimos marginación. Complejos no fueron pocos al sentir degradación. Después de 70 años no reclamamos venganza, solo vernos recordados por la joven democracia, que aquellos represaliados abonaron con sus vidas, dejando campos sembrados de esperanzadas semillas. Justo reconocimiento de una sociedad madura, del trágico sufrimiento que aún en nosotros perdura. Por ello, señora Porro, mi comprensión me traiciona, que en ente abstracto, sin decoro, mancilla toda memoria. Mal dirá a esta democracia cuando sus cargos electos exhiben tanta arrogancia menospreciando a sus muertos. Acabó.